O Bloque Nacionalista Galego defenderemos no vindeiro pleno a remunicipalización do servizo de autobús urbano da cidade de Vigo. Nese sentido, a moción do BNG recolle dous acordos. O primeiro, que se desista do procedimento de licitación pública que ven de ser anunciado para tramitar unha nova concesión privatizada e que no seu lugar o Concello de Vigo constitúa unha empresa municipal pública de transportes co obxectivo de asumir a xestión directa deste servizo público esencial. En segundo lugar, o BNG volvemos demandar a convocatoria urxente do Consello Sectorial de Transportes do Concello de Vigo que leva sen se reunir dende o ano 2019 para que nel se informe se dé a conta das conclusións do estudo técnico sobre a demanda do transporte urbano colectivo contratado polo Concello e do que nada se sabe, como base para poder debater e definir de maneira participativa as condicións nas que debe funcionar o autobús urbano da nosa cidade nos vindeiros anos. Con esta iniciativa, o BNG o que queremos é que Abel Caballero non volva a hipotecar por 10 anos máis a cidade cunha xestión privatizada e deficiente do servizo de uso urbano que xa se demostrou un pésimo negocio para o interese público e da que a única beneficiaria foi a empresa concesionaria. Non podemos permitirnos 10 anos máis cun servizo de bus insuficiente e deficiente como o que padece a veciñanza de Vigo, con hoxe 250 frecuencias diarias menos das que había antes da pandemia, coa supresión de liñas como C2, a N2, a N3 e unha planificación deficiente que causa longas esperas e cabalgamento de buses nas paradas, cuns horarios arbitrarios despois de que as frecuencias fixas foran sustituídas por un sistema variável que únicamente prioriza a rendibilidade da empresa concesionaria sobre das necesidades da cidadanía. Cun mapa de liñas obsoleto que non conecta adecuadamente os barrios e parroquias nin tampouco o acceso a servizos públicos esenciais como hospitais, como o campus universitario ou os polígonos industriais e no que a intermodalidade é prácticamente imposível sen estar integrado no transporte metropolitano, cun servizo de bus nocturno absolutamente insuficiente e todo isto co billete máis caro, mesmo coas bonificacións de todas as cidades de Galiza. A mobilidade é un factor esencial, un factor central e estratégico que define o modelo de cidade. As viguesas e os vigueses queren e merecen unha cidade máis habitável, máis sustentável e máis verde. En ese camiño é fundamental garantirmos un servizo de bus urbano á altura dunha urbe de 300.000 habitantes e 110 km cadrados que é a maior cidade do noso país. Un servizo de bus que sexa unha alternativa real ao coche particular. E por iso o BNG defendemos que hai que aproveitar a oportunidade histórica que supón a fin da concesión de Vitrasa para avanzarmos na mellora do servizo de bus con máis frecuencias, cun novo mapa de liñas, optimizando os tempos de traxecto, abaratando o billete e con novas bonificacións e tamén con medidas que prioricen a accesibilidade, a intermodalidade e a sustentabilidade. No pleno do próximo luns, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular van ter que escoller. Van ter que optar ou entre prolongar 10 anos máis a agonía dun autobús urbano que non atende ás necesidades das viguesas e dos vigueses ou dotarmos Vigo dunha empresa municipal de transportes que ofreza un mellor servizo público para todas e para todos.